O Boletín Oficial da Provincia publica hoxe a adxudicación provisional do Programa de Limpeza de Praias 2018, a través do cal a Deputación da Coruña repartirá uns 900.000 euros entre os 41 municipios costeiros da provincia. Dese total, máis de 180.000 corresponderánlle a concellos desta zona, as comarcas do Barbance e Muros-Noia. As cantidades asignadas a cada municipio varían en función do número de praias. Así van dende os 7.000 que lle corresponden a Outes aos preto de 30.000 que levaría Porto do Son, o concello que máis. A finalidade deste programa por parte do organismo provincial é apoiar os concellos no sostemento dos gastos de contratación do persoal das brigadas que se encargarán da limpeza dos areais. Con el contribuirase a mellorar a imaxe das máis de 360 praias existentes en toda a provincia da Coruña de cara á tempada estival. E tamén a creación de emprego durante os meses de verán, xa que con cargo a este programa e o de contratación de socorristas en piscinas contratáronse o pasado ano preto de 300 persoas, unha cifra que se agarde sexa similar este ano. A subvención para a creación destas brigadas de limpeza terá unha duración máxima de 3 meses, que deberán estar comprendidos na época estival.